circo. Desde o terrazo da súa casa, Teo contempla con excitamento a chegada do circo á súa cidade. Os elefantes, os leóns... Pero, onde estarán os payasos que non os vexo? Pensa. Acompañado polos seus amigos, foi ver como a xente do circo levantaba a enorme carpa. Hai unha grande actividade. Os malabaristas ensaian, a funámula pasa o cabo e as focas fan exercicios de equilibrio. O domador ten uns grandes bigotes revirados e sostén nos seus brazos un león recén nado. Tócao, non teñas medo, dille a Teo, que obedece con aprensión. Teo e os seus amigos saltan baixo a vixiante ollada do acróbata, que lles ensina a maneira de se deixar caer para non se mancar. «Que divertido!», exclama Teo. Achégase a hora da función e o domador toma unha taza de café no seu carromato, mentres o resto da familia se prepara para actuar. O arquerín aconsella a Teo que vai a comprar as entradas, ou ficará sen asento. Teo dispónse a entrar na carpa e deixa con desgosto as atraccións instaladas no arredor, pero pensa que a saída poderán subir en todas elas. Xa comezou a función. Teo conseguiu sentarse en primeira fila e aplaude con entusiasmo os simpáticos elefantes que obedecen as ordes do domador que lles indica que bailen sobre dúas patas. «Que enfadoños son», dice Teo. «Que difícil debe ser manterse en equilibrio como os acróbatas», dixo o seu amigo Santi. Teo miraos embebecido e maravíllase de que non se caian. Os cabalos brancos saltaríns son admirables e tamén os cabalistas que se mantenen de pé nas súas garupas e os payasos que fan mil payasadas pola pista. «Que valentes! Non teñen medo que se espachurren», di Teo. O prestixador, moi serio, invitou a Teo a sacar conexos do chapéu de copa. Teo está moi aglaiado. «Olla os malabaristas, semella como se voaran», di Teo. «Menos mal que hai unha rede que os protexe, porque se caeran, morrerían espachurrados». Os payasos fan mil disparates para asustar os nenos, pero Teo e Santi non lle toman en serio. Rematou a función. Todos os artistas desfilan pola pista ao son da música, entre os aplausos de Teo, Santi e o resto do público que enche a carpa.